Sí, a ver si consigo usar só os 5 minutos porque contaba con esta interpelación para a tarde por unha confusión. Sí, efectivamente, descenden lixeiramente as taxas de pobreza relativa, pero que a realidade material da sociedade galega é máis pobre, redúcese o umbral da pobreza, por iso últimamente están aumentando os niveis de reducindo os niveis de pobreza relativa, pero o certo é que dende 2009, cando chegaron ao goberno, pasouse dunha taxa do 24,7, utilizo os datos da Rede Europea contra a Pobreza, ao 27,9 actualmente. O certo é que se aumenta nos segmentos de poboación máis moza e na poboación infantil, o cual é dramático, e o certo é que en Galicia hai unha variable que ten moita xente maior que ten menos risco de pobreza, a pesares de ter as pensións máis baixas do Estado. E o risco de pobreza, este risco de pobreza entre a xente moza está directamente relacionada coa precariedade laboral. Falaba de que a máis emprego haberá menos pobreza, pero é que hoxe ter un emprego non garante sair da pobreza. Temos aí o fenómeno da pobreza laboral que no noso país é alarmante. A nivel do conxunto do Estado, non teño aquí agora mesmo os datos, 17% da poboación con traballo é pobre, pero se miramos o conxunto da clase traballadora, a metade da clase traballadora se pode considerar que está na precariedade. Ante ese panorama non só caben políticas paliativas, que é certo o que dixo, necesitas actuar en diversos planos. Nos faremos unha moción consecuencia desta interpelación con propostas neses diversos planos, porque é certo que a pobreza ten unha multiplicidade de visións, pero sobre todo hai que actuar na súa prevención. As políticas contra a pobreza da Xunta enmárcanse nesa Estrategia Europea 2020. Temos que mirar o contexto xeral. Por un lado, a Unión Europea lanza esa Estrategia Europea co fin de reducir os niveis de risco de pobreza, mais é a mesma Unión Europea que lle obriga, sobre todo os Estados do Sur, a recortar durante estes anos de crise nas funcións destinadas á protección social fronte ao rescate á banca privada, que ese sí non se recortou, o que provocou esa exclusión social de grandes capas de poboación. Así que a crise da eurozona deulle a estocada final a políticas que xa viñan de antes, porque lembremos que viñamos dunha sociedade desigual e con altos niveis de pobreza. Así temos que se a Unión Europea, permítanme dicilo, porque estivemos no Día de Europa, comete a inmoralidade de abandonar tanto a infancia, a súa infancia, como a esa infancia, esa outra infancia das persoas refuxiadas que ten nas súas costas e que onte mesmo nos sinalábamos que queremos acoller, porque no día de onte mesmo, Día de Europa, lembrolle que afogaron 250 persoas no Mediterráneo. Esa é a realidade da nosa Unión Europea. En fin, que non coincidiremos seguramente no diagnóstico, porque non coincidimos, xa o temos falado moitas veces, pero seguramente nos podemos poñer de acordo en medidas puntuais que nós non as desdeñamos, porque aplicar medidas contra a pobreza inciden directamente na mellora de situación de capas de poboación, pero queremos enmarcar no contexto xeral porque é que sen políticas que vayan a raíz da cuestión seguiremos tendo unha sociedade polarizada. Vímolo, ademais, isto ten consecuencias nas estruturas políticas. A nos acúsannos de ser, como dixeron Antón, de ser equidistantes con Le Pen. Pois non, nos teríamos contra o fascismo nin desdiabolizado, como se di agora. Eu tería mesmo combatido a Le Pen co voto, sí, pero que non poden tampouco decirnos que non nos alarmemos porque o que se ten votado en Francia afonda nesas políticas de exclusión social que precisamente fan que medren estas supostas alternativas que benefician, ao final tamén benefician aos poderes financeiros. Así que Europa respirará tranquila, quen respirará tranquila serán os grandes poderes. Pois eso sí, coincidir en cuestións concretas. Por exemplo, Risga. Xa sei que somos bastante cargantes os grupos da oposición preguntándolle cando vai publicar o decreto que regula a lei de inclusión social, pero é que o facemos porque leva 3 anos sendo inminente esa publicación. E o caso é que a regular os tramos de transición a emprego, aumentar a contía da Risga, convertira nunha renda social que permite a integración, incidiría directamente na pobreza infantil, porque os datos de 2014 din que o 42,7% das familias perceptoras de Risga teñen algún menor ao cargo. De feito, ter menores ao cargo nas familias é un factor de aumento da vulnerabilidade, de aumento de caer no risco de caer na pobreza. Preguntámoslle esa cuestión concreta, a ver se polo menos podemos sacar algo desta interpelación. Xa lle adianto que na moción será unha das cuestións que demandemos e farémolo mentras esa publicación non sexa feita e nos consideramos que debería ser en colaboración con todas as entidades que traballan en relación á pobreza. Nos creemos que estas transferencias sociais, cando se aplican ben,
son eficaces, non son paguitas, creo que era a señora Paula Prado quen falaba de paguitas na radio, non son paguitas, son transferencias sociais que son necesarias e que se non queren ter que teñan paguitas, entón apliquen políticas que non condenen a exclusión a maioría da poboación e tampouco falen despectivamente das persoas que teñen que recurrir a axudas sociais porque non teñen emprego. En fin, encontrarémonos en cuestións concretas. Unha máis que lle adianto é que tamén cremos que hai que contar coa opinión e participación da infancia, non só son o futuro, son suxeitos de dereitos e seguramente que se legislarían mellor que nós, porque, segundo Educo, cando se lle preguntou á mocidade por unha enquisa sobre as dificultades que tiñan en canto á alimentación, pois a resposta maioritaria do que farían dende os gobernos se tiveran oportunidade de gobernar era que todo o mundo teña algo para comer. Gracias.